Compañeiras, temos hora e cuarto, máis ou menos, ou unha hora, para, como aquí quedaron poucas ideas enriba da mesa, todo temas sencillos, nada, para un momentito resolvemos o futuro do feminismo. Como vedes, moitas ideas, moitísimas grazas polo esforzo para sintetizar, tamén para abrir eixos de debate, e eu creo que máis interesante agora que sigamos co debate, vexo moita xente, además, que se sumou na sesión de tarde, moitísimas grazas por vir, e este tempo de debate. María Xosé... Por alusións. Por alusións múltiples. Bueno, porque esta hora é difícil... Esta hora é difícil intervir. Estamos aínda procesando demais as ideas, non? Bueno, ha habido moitas gracias por ese recordo e... Eu estou dándolle voltas desde hai moito tempo a isto do feminismo plural. Por qué? Porque eu creo que o feminismo, si sobreviviu tantos séculos, é precisamente porque é plural. Porque no momento en que haxa un decálogo como os 10 mandamentos, ou que haxa como nos partidos, que se sale e que hai que cumplir todos con centralismo democrático, pero centralismo, con unha serie de... Eso acaba, e se ve no sindicalismo, o traballo que lle costa e que lle sigue costando o sindicalismo asumir a incorporación das mulleres, o cambio no traballo, nos convenios. Bueno, eso son mayoritariamente sindicatos de clase, revolucionarios, con xente comprometida, e aí vemos eses choques. Entón, eu creo que, polo que decía, sobre todo ahora ao final, Teresa, estes abismos que se están creando no interior do feminismo é porque, de alguna maneira, no momento en que estamos máis visibilizada o movimento feminista, resulta que se quere impoñer non a pluralidade e o debate, que é o que sempre mantivo o movimento, senón un marco, diríamos, de pensamento único. E eu creo que eso elimina, se pensamos nos movimentos e nos movimentos sociais, podemos incluso pensar no movimento ecoloxista, no momento en que un movimento acaba en un decálogo ou se elimina a pluralidade e acaba morrendo o movimento, non? E eu creo que esta reflexión sobre o pluralismo, que non vou entrar aquí, que sabedes e coñecedes todas, que a tolerancia liberal, pois, unha forma de expresala, que haxa pluralismo, non me refiro a ese tipo de pluralismo como tolerancia, de tolerar a diversidade, sino de asumir a radicalidade de que temos que pensar desde posicións distintas, debatir e chegar a esos alianzas, non? Entón, eu creo que cada vez máis é máis preciso poñer en valor esta escola do feminismo, non? Con todo o que supuxo, pois, as disidencias e discusións que houbo cas afroamericanas, con as feministas musulmanas, agora cos feminismos comunitarios ou populares que teñen unha forza inmensa en Latinoamérica. Non podemos tirar por terra todo eso. No momento en que eso se trate de
que o río vaya solo por un cauce xa sabemos, non? Depois veñen as inundacións, se desborda e se destrúe, porque a mí o que me preocupa é que se destrúa o que se ten conseguido, non? E estamos en un momento en que creo que eso está en peligro, non? Non é máis fácil tirar que construir. E sabemos que tirar e destruir se fai e todo o que se ten construído simplemente para mantelo xa que supón un esforzo e un movimento. Bueno, non vou a dar un discurso alternativo e menos para dormir o personal que non viñeron a escoitarme a min. Esa era a primeira reflexión, ¿no? Porque me parecía importante que o teñamos en conta e por que creo eu que o feminismo sempre foi plural e ten que seguir sendo plural. Porque das primeiras feministas xa sempre tiveron en conta o sexo, a raza, a clase. Non é un invento de agora que acaben de descubrirse. Son lecturas que convén facer e saber que sempre estiveron presentes aí. Quería preguntarlle a Cabido que me diga un pouco esa xustificación del para que haxa segregación de sexos e de como se pode traballar, porque eu, en principio, non acabo de ver, salvo para, digamos, se son accións concretas para traballar determinadas cuestións, sí, pois para, non sei, pois tamén é certo que as rapazas, cando eu ademais estudiei nun instituto femenino, non había ningún chico, non? Había profesores, pero se non é con uns obxectivos concretos, é certo que estar en unha mesma socialización pode liberar e que falen as nenas, sobre todo, porque os nenos suelen acaparar, igual que nas conferencias, igual que en la vida misma, ¿no? O sea, eso. Pero creo que ten que estar moi limitado, porque o único que faríamos, creo, na línea que planteaba Teresa, é encapsulando. E eu estou máis ben por desencapsular. Non é fácil, por eso me gustaría ti que o tes traballado que nos dixeses un pouco deso. Bueno, paro para que creo que para abrir coincido plenamente en todo, incluído en que onde hai que traballar se o feminismo, cualquier tema, en espazos vistos. Partindo desa premisa, creo que puntualmente, habrá que definir o que é puntualmente, a mí se me preguntas en horas que podo estar cos alumnos varóns e a miña compañera que as alumnas mulleres. Non é que eu estea só cos varóns, senón que hai dos obradoiros ao mesmo tempo onde se separan. Depende do formato. Eu, cando estaba en Muros, podía estar 8, 10, 12 sesións de titorías, aproximadamente, non? Cal é a xustificación? Bueno, a primeira, e para mí máis bueno, podemos partir da que xa dixen, non? A mensaxe que eu recibo como home ante o sexo, ante os valores da cobardía, da valentía, de como actuar, de como enfrentarme a certas situacións na vida, non teñen nada que ver coas que reciben as mulleres, ou teñen moi pouco que ver. Entón, hai certos elementos que un home, igual que unha muller, só falará nun espazo de homes. Que máis acontecía? Nos espazos mixtos, o que decía aí un segundiño, ti mesma dixeches, non? Había un excesivo protagonismo dos varóns. Asumían o protagonismo ante calquer debate sobre o feminismo, sobre os estereotipos, asumían o protagonismo. E as mulleres era difícil, non? Resultábanos difícil
que elas asumiran ese protagonismo ou que foran as protagonistas do discurso, non? Entón, moitas veces, a conclusión era que os debates eran puerís, eran infantiles, eran os niños contra as niñas, e entón hai un elemento que me preocupaba especialmente. E xa daquela empezaba, e agora está aí, máis visible, que era a reacción antifeminista dos homes. Tamén hai nas mulleres, por desgraza, menor, pero nos homes é mayoritaria. Incluso naqueles homes que nas casas teñen educación feminista. Entonces, a primeira será un pouco a razón, repito, sin eliminar nunca os espazos mixtos. Entón, vou facer unha pequena semblanza así, de como chegamos a isto. Eu cheguei con moita inseguridade. Primeiro porque no ano 2009-10 que non había nada cando empecé con isto. Non había referentes. A miña primeira referencia así para falar este tema foi no ano 2006, que o SEGAI organizou unha xornada e estaba ali Miguel Ángel Alconada. E entón, despois, ese foi o meu primeiro achegamento máis profundo a isto. Entón, esta inseguridade levoume a ver, e o obradoiro foise creando, construindo, eu teño construído regalo, e cando vou a dar formación, regalo os pens, as películas, todo o que teño, que son centos de horas de traballo, pero a partir do que os rapaces me demandaban. Entón, basicamente, o obradoiro divides nunha primeira parte, onde reflexionamos sobre non se nace home, faise, construyese. Non hai ningún destino biolóxico que nos faga ser homes. Os homes non somos agresivos por natureza. Entón, pero antes desto, xusto o previo, é que é o feminismo? A quen se dirixe o feminismo? Entón, eles contestan todo, estamos falando de rapaces de entre 14 e 16 anos, é que é máis dirixido este obradoiro. Tamén mirad as idades nas que estamos. Entón, o feminismo, eles pensan que se dirixe ás mulleres. Entón, eu o que pretendo é o pouco do obradoiro e como te sintes ante o feminismo. E isto quero advertir socialmente. Os nenos sintes ante o feminismo atacados, como unha ideoloxía de mulleres, como que só non os atende. Isto está a pasar. Por iso fixe unha das preguntas, en que estamos a fallar? Unha das miñas preguntas primeiras era facer un pouco de autocrítica. Porque estamos a fallar en algo, porque eu escribo na pizarra, teño miles de folios escritos polos nenos sobre, perdonen as expresións, pero son estas que se falan entre homes. Estoy hasta a polla, estoy hasta los huevos, hasta las narices, estou farto da charla feminista, outra puñetera charla feminista. Estas son as frases normales no inicio do obradoiro. Entón, a partir de aí, a miña idea é reconducir como o feminismo protexe os homes. Esa é a idea. Estou falando de a veces obradoiros de 5 horas seguidas. Isto non se fai nun minuto. Eu conto a miña experiencia particular como home. E o mal que fixen como home, ou as miñas primeiras relacións sexuais. Claro, hai que dar. Tú tens que dar como home cousas da tua vida. Ou estas referencias que me facía con meu pai. Como lle enseñei ao meu pai a dicirlle quérote. E o que sufrín, pero sobre todo que fixen sufrir. E como entre eles se fan dano. Entón, digolle frases como o patriarcado mata máis homes que mulleres. Ti mesmo dixeches, hai un motivo final, estabas falando un pouco de eso, de que hai que ir máis alá, non? É dicir, este modelo que realmente nos somete a nós, nos somete tanto máis, nos dá uns poquinhos privilexios, pero a cambio dun sometemento. Entón, de alguma forma, o que pretendo é demostrarlles que o feminismo o que nos advirte do mal que se nos fai. Os nenos, según vai pasando, isto podo comprobalo, quería que deixo que os profesores varos veñan os meus obradoiros, para que o vexan. Según vai medrando o obradoiro, hai partes así esenciales. Unha delas é a figura do pai. Preguntas como é o teu pai? Cantas veces te abraza? Diche que te quere. Estas cousas que nunca preguntei eu na miña vida. Pensei que eran preguntas da vida privada. E o feminismo ensinoume que o privado é público, que o privado é político. Tamén nos homes. Cantas veces o teu pai te quere? Cantas veces o teu pai abraza a tua nai, insulta, berra? Podo vos asegurar palabras, pero deste ano. Payaso de merda. Imbécil. Inútil. Os nenos con 15 a 16 anos desayunan con estas palabras moitas veces. Entón, de alguma forma, isto non o dirían nun espazo donde eu non lle dou como home o que me facían a min outros homes. Non sei se me estou explicando. É xenerar un ambiente para que salgan esta rabia e sepan de onde ven. E logo dalle as ferramentas de como poden cambiar eso. Este ano aquí, en institutos de aquí, hai nenos que
que me recoñecían que o seu pai iba a prostitutas. Hai nenos que, cando lle preguntaba que cambiarías do teu pai, que deixara de vir borracho e me fixera a cena. Cando eu era xefe de estudios, chamaba aos pais para dicirlle que abrazaran ao seu fillo. O seu fillo vai cambiar esta atitude de castigos se abraza ao seu fillo. Eu digo e sigo dicindo que a figura do pai é un elemento do sistema público galego ou de cualquier lugar. Temos que sacar aí. Temos que cambiar ese modelo, incluso entre as cosas que non li para o parto e que vamos homes. Eu creo que hai que engadirlle a preparación para ser pai como home, para non dicirlle a un neno ser un home. Entón, que sepan as consecuencias, basicamente as consecuencias da toxicidade patriarcal, capitalista, sí é certo, pero patriarcal, non? E que podes gañar con todo isto? Entón, eu contolle que gañei con todo isto. Os cuidados son complicados. Limpiar o cu dun pai ou dunha mãe non é agradable. Pero se o faz como home, recuperas salud. Cando os teus pais morren, o feito de estar aí neses cuidados é bo para ti. Cuidar aos fillos, conducir, o sea, podes lle falar de miles de cousas como o dano que a eles lle fai, porque fracasan os homes. Entón, todo isto chega ata o final, un pouco, para falar sobre o que é a mochila masculina, heteropatriarcal, heteronormativa, e logo, se o falar da homosexualidade, esa parte máis complicada, como eu, sexual, vi coa outros homes. Ou me abrazan, mis amigos, ou me hacen masajes, non teña prohibición do corpo. Esa parte máis complicada. Depende das idades, podo falar aí. E un pouco tamén para visibilizar outros nenos que xa queren ser homosexuais ou que queren decilo e que non poden decilo. Nenos que simplemente se meten con eles por non ser homes normativos desde o punto de vista físico, por ser gordos, gafotes, etc. Entón, poño en saco a luz eses danos. E como os homes non podemos mostrar eses danos. Non sei se me expliquei. No caso das nenas, fálase basicamente da súa sexualidade. Só un dato e xa remato. Cando a veces facemos a enquisa dunha compatriota túa de Carmen Ruiz Repullo sobre a sexualidade, temos adaptada en galego e para homes e mulleres, hai unha pregunta que é reveladora. Cando lle preguntas a un neno, na mesma pregunta, algunha vez forzaches ou fixeches que alguén che fixera algún tipo de práctica sexual que a outra persoa non desexara? Estou falando con 16 anos. O 100% dos nenos din que non. A mesma pregunta feita no grupo de mulleres, algunha vez fixeches, con 16 anos xa, algunha práctica sexual que non desexabas, o 50% responden que sí. En todos os institutos de Galicia, aos que fomos. Non sei se me explico. Este é o motivo. Logo que o ideal é, obviamente, compartir isto en espacios mixtos para cambiar. Non sei se me expliquei, é moi breve, moi pouco tempo para isto. Solamente un segundo, porque efectivamente Pepe non pudo vir o ano pasado no instituto, nos o fixemos con Celso, e a verdade, bueno, dá para pensar moito, isto é algo que Celso, a xente de igualdade, claro, eu estiven coas rapazas, tiven que coller todas as rapazas que estaban ao tempo co compañeiro. Bueno, a mí me deu que pensar. Desde logo que é algo que temos que afondar a que nos din as rapazas cando non están no espacio mixto a respecto de igualdade completamente diferente. Eu teño a experiencia moitos anos de dar solamente a homes en FP básica, eu traballo esos temas, pero conmigo eles non poden falar. Entón, me dicía, aquí solamente aprobamos somos feministas ou gays, exactamente, este é o problema por non... Dicir, non hai algo, eu tamén, eso me rompe a cabeza, a nosa palabra está desvalorizada respecto ao grupo dos rapaces e como necesitamos, bueno, pois igual sí, camiñar en espacios diferenciados, ainda que despois as apostas. A nosa aposta en común, despois tamén fracasou, é dicir, non conseguimos, traballamos ben en espacios separados, pero despois non conseguimos que igual falta experiencia, evidentemente non temos a vosa experiencia. De todos modos, evocas unha educación na ternura, que creo que é importante para todos os seres humanos. Mas é unha pregunta de María Xosé, entendía, e participo tamén. Hai como un certo perigo nos espacios segregados, que
ligamos moitas veces en unha educación conservadora, e que entendemos que tú non vas por aí. Vou ir un pouco máis alá. Tal vez a nosa obriga, como persoas que se reúnen ás 5 da tarde a falar de xornalismo, ou de feminismo, xa non sei ni o que digo, sería intentar na educación intervir para crear unha educación que fose máis bisexual, unha educación que fose máis queer, vamos decir así, ou seja, que como feministas as mulleres aprendemos a ter cualidades masculinas e a apoderarnos, a ter dereito á ira, a ter dereito á violencia, a ter dereito a ser mala, a ter dereito... E ao mellor o que se vos estamos pedindo non é tanto o modelo de o lindo hetero que é maravilloso, como un home realmente deconstruído tería que ser un home que se pode sentar a falar desto tamén con outros xéneros. E a min asústame moito que a sociedade, que se vos deixamos as educadoras, as nosas fillas, nas vosas mans, sexa para que reforcedes o binarismo, porque a mí gustaríame que a educación fose máis plural, máis intermedia, máis cruzada, e que os valores fosen un cóctel que se axitase e non se... Como que me remite a un mundo moi antigo, moitas das cousas. Unha das preguntas que fixo ao principio iba por aí, esa polémica, non? Sí, sí, porque entendí, por sempre a eso... teño. Está claro que a acusación desta práctica sempre esta que fomentamos o binarismo sexual, non? E teño que dicir, sí. Non podo intentar xustificar, ok, justificable, é certo. Pero logo ven a seguinte pregunta: que fago? Eu ante as dores masculinas e femeninas, ante os ataques sexistas, ante as prácticas sexuais que teñen, ante o poder que temos os homes, que fago como eu poder como home, como docente? As mulleres e os homes existen. E claro que existen outras formas, claro que sí. Entonces, claro, se me estás preguntando concretamente desde o punto de vista filosófico, eu creo que mentras exista, mentras as categorías existan e afecten a vida das persoas no día a día, nas súas emocións, na súa sexualidade, na súa economía, no seu poder, nos seus estudos, eu teño a obriga de analizalas, de construílas para desempoderar o poder masculino. Vexo ben esa obriga. E que, obviamente, acepten a diversidade. E a idea é esa, a idea é que acepten a diversidade. E que desde un home heterosexual que co paso do tempo foi eliminando algo tan potente como é a prohibición do seu corpo ante outro heterosexual. Somos heterosexuais, non nos podemos tocar, non nos podemos abrazar. No Obradoiro fago cousas como por que dúas mulleres cando están tristes ou mal unha pode abrazar a outra, pode incluso dormir abrazada. Cantos de nós poderíamos dormir abrazados? Entón, chegar a estes espazos creo que abre a mente para outros lugares. Entón, se queres, e a resposta no concreto, que me parece moi a caída a túa pregunta, e é certo que é un problema que só podo dicir sí, é unha consecuencia negativa desto. Se a pregunta tamén é en que momento estiviches consciente que non tiña claro onde estar no Obradoiro? Esa sería a pregunta máis exacta. Ben, sempre hubo xa varios casos. Sempre fago unha avaliación ao final e destes casos pedinlle, por favor, era anónima, que me gustaría saber a súa avaliación e sempre foi positiva. É dicir, hubo persoas, digamos que co fenotipo de muller que estiveron no meu Obradoiro e viceversa. E da situación de non estar en ningún. Ou unha terceira, unha persona aquí, no caso de Rosalía de Castro, que se consideraba de xénero fluido e entón pudemos nese caso, porque nós non estamos formados, eu sou un profesor de filosofía que simplemente son autodidacta, desde a formación que empecé na miña carreira e despois que leo, basicamente que me interesa o tema. E entón, a partir de aí, buscamos unha persona que lle dé un obradoiro para esa persona en concreto. Non hai máis que facer, pero ser muller e ser home é unha categoría política que afecta a humanidade, a maioría da humanidade. Entón, eu non podo olvidar, tú mesma falabas do contexto, non podemos falar do feminismo sin un contexto. O contexto home-muller está aí. E ten consecuencias negativas, ten unha consecuencia que podemos chamar de negativa, sí, pero hai solucións a esa consecuencia negativa, creo que hai. Hai unha pregunta aquí.
Tú? Ah, vale, era un... Sí, No, ahora sí, pero no, pero el no streaming me no has está. escuchado detrás. Bueno, la pregunta un poco iba con respecto a lo que estabais diciendo. Creo que, la intervención que hiciste, Teresa, que me parece interesantísima, que claro, que al final se está cayendo otra vez en el binarismo. Y bueno, yo creo que es importantísimo la reflexión, que igual cuando vas al aula y dices, es que igual no hay ahora mismo identidades diversas. Vale, claro, pero es que igual es el momento de abrir el abanico y no encapsular. Y si en ese momento estamos introduciendo de nuevo binarismo, de nuevo dos categorías estancas, estamos cerrando el abanico, en vez de abrir a que pueda haber personas no binarias, personas queer. Y yo creo que esto es muy, muy relevante. Y sobre todo, os quería preguntar a vosotras, que tenéis una perspectiva más general, cómo introducís otras identidades dentro del discurso. Y, casualmente eso. ¿Quién quiere empezar? Bueno, empezaba. Sí, yo. Sí. Que me digáis. Bueno, yo en el discurso que he planteado, que he compartido así rápidamente, yo siempre hablo de esa pirámide de humanidades, donde hay un ideal, que es la masculinidad y la blanquitud, la cultura occidental, como arquetipo, obviamente, que después esto se malinterprete y parece que es los hombres blancos heterosexuales son la supremacía. No, tampoco esto le viene bien a un montón de hombres blancos heterosexuales, ¿no?, que están en situaciones de subalternidad también por otras transversalidades. Yo creo que es un gradiente, o sea, ese es el ideal. Y a medida que, si hablamos de género, a medida que te alejas del ideal, lo vas teniendo más difícil. Las identidades sexuales diversas se van quedando por abajo de ese ideal. Entonces hay otros procesos de violencia que te dificultan. Al fin y al cabo, es una dificultad para acceder al derecho y a una vida digna, ¿no? Se van dificultando cuanto más te alejas del ideal. Y eso se puede ver pues, desde aspectos culturales, o sea, identidades culturales, identidades sexuales, identidades de género, orientaciones, todo lo que va quedando fuera de la normalidad lo va teniendo más difícil, ¿no? Bueno, yo siempre hablo de eso, del cuerpo y el territorio que habitas, lo intento meter ahí. Los cuerpos pueden ser muy diversos, el territorio que se habita, que no es solo geográfico, sino cultural, estos debates de la periferia, el centro, ¿no? Son jerarquías, o sea, va creando criterios de jerarquización de lo humano, va creando humanidades superiores, subhumanidades, y la cuestión esto es que para mí no es solamente una cuestión de identidad, sino que en base a esos criterios se distribuye los derechos, la riqueza y el trabajo en el mundo. O sea, hay una materialidad ahí importante que no lo podemos llevar solamente al ámbito discursivo, sino que se traduce en el mal vivir o en el buen vivir, dependiendo de esto, ¿no? Yo intento plantearlo así desde un marco teórico. Yo no soy investigadora ni académica, soy abogada, soy activista y muchas de estas cosas las comparto desde ejemplos muy concretos y muy reales, sobre todo en la defensa de derechos, ¿no? y la defensa del derecho a la igualdad de trato, ¿no?, que es lo que más trabajo. Na miña biografía foi importante que o primeiro ano que eu dei aulas, que eu era moi nova, porque tiña unha bolsa de investigación e entón acababa de acabar a carreira, eu dei aulas e tive unha persoa como estudante que tiña o que hoxe diríamos xénero fluido. E naquel momento non se chamaba así, mas sí que me pedía ser chamada con un nome diferente ao nome que aparecía na súa ficha. Eso a min, en ese momento en que eres da mesma idade que o teu alumnado, pois creou grupo, e converteuse casi nun tema de investigación, porque si podes chamar por un nome neutro, mas despois necesitas pronomes, por exemplo, e todo é moi fácil cando dis tú e cando dis eu. Este tema son de lingüística, a min alucíname isto. Se eu digo eu desde cualquier corpo. Si digo tú para cualquier corpo, mas por unha gramática que é unha construcción histórica na nosa lingua, ou nas linguas da nosa zona, é na terceira persoa onde se diferencia. E aí é onde temos o problema, para falar do outro. Por eso exageramos, performamos o noso sexo exageradamente para ser chamados pelos demais. Entón, para min, biográficamente, se foi un motivo, e eu xa me apropiouse de min para as aulas. Por eso eu preguntaba antes a Pepe. Así que
mesmo antes de ter refletido sobre que iba a escrever con arroba ou que iba a utilizar determinadas formas inclusivas, notei que eu comezaba a usar moito persoa, por exemplo. E en algunhas aulas eu lle preguntaba ao alumnado se eran, como se definían. Tú como te defines? Como persoa ou como muller? Ou tú como te defines? Como persoa ou como home? E a mí interesábame moito que quen se define como persoa e por qué. E, por exemplo, eu me definiría como muller, especialmente cando penso nos meus fillos. É cando máis muller me sinto. O sea, que hai un relato biográfico, biolóxico, que a mí me apela. Mas noutros moitos contextos, tal vez porque vivo con 3 homes, como me gusta decir nos sitios públicos, tal vez por nai de fillos varóns, socialízome moi masculina e digo, e son un señor. Así que a mí me gusta o xogo performático e non entendamos a performance únicamente como unha performance de ferida, persoas trans con unha especial ferida. Non son tan feminina ou igual de feminina nos diferentes momentos da miña vida e nos meus diferentes estares. Por eso, para min, esta flutuación, e cada vez teño máis alumnado que se define como de xénero fluido, é unha batalla, e tamén é unha batalla educativa, unha batalla cultural, sermos persoas diferentes. Por iso, eu si abogaría moito por cualquier estilo de estrategia lingüística ou idiomática que te desafiase, porque tamén me cabe o xogo, onde moitas veces eu dixen a unha compañeira do CIFEX que me preguntou se eu, non sei como se referiu a mí como dramaturga, e eu dixenlle, eu son dramaturgo. O sea, que me sinto dramaturgo e tamén me podo sentir muller que pariu 3 fillos e tamén me podo sentir persoa que está falando aquí e que non cree que polos trazos biolóxicos que teña un discurso diferente a Pepe. Outra cosa, temos un discurso diferente porque temos outras cousas. Entón, para min, o queer é unha necesidade metodolóxica. Non é un sí ou non a determinadas filósofas ou a determinados momentos do pensamento, sino é que a dupla solución é un caso particular das infinitas solucións. Así que sí pode ocurrir que te encontres con unha muller que se sinte únicamente muller ou un home que se sinte únicamente home. Isto de definirse como home hetero a estas alturas non sei que é. Estás hetero hoxe, pero non eres hetero. A mellor estás hetero hoxe e estabas hetero hai un ano e estás hetero dentro, pero só se está hetero, se está vagamente, non se é. Como se vai ser unha cousa como esa? Hai que introducir moito máis o estar. Me queda un pouco heideggeriano isto, pero... Podes pasear o ser por aquí. Sí, non? Pepe, igual por alusións. Sí, a ver, é certo que penso que o obxectivo é compartido. O obxectivo como horizonte, o sea, que nos poñemos un pouco heideggerianos, o horizonte podría ser ese, o horizonte debe ser ese, debe ser a desaparición. Ou, se non a desaparición, a escolla. É dicir, eu a veces tamén digo, son un heterosexual, pero estou me sacando, non? É dicir, ou con frases deste tipo que vou incorporando no meu discurso, pero sí, considero, e reitero isto, non? Considero que sendo ese o horizonte ou o camiño, é dicir, eu creo que estamos moi longe. Entón, hai problemas que hai que atender, daí un pouco pola xustificación anterior. E o que a mellor me quedou así un pouquinho antes, así, en eso estou totalmente de acordo contigo, hai que falar máis do estar. O ser sempre nos leva ao esencialismo. Sempre se leva a permanencia, a non variar, a cambiar. Levanos ao discurso biologicista. Claro, o que hai que demostrar tanto a un neno como a unha nena é que todo o que ele é un estar. É un estar que ele ten e por iso ten a vontade de cambiar. É unha decisión, eu non nacín así e por iso podo decidir cambiar o mundo. Podo decidir cambiarme a mí mismo para cambiar o mundo. E como querámolo ou non, un neno desde pequeno sabe o que é o pacto entre varóns. Un neno aos 14, 15 anos, cando lle faz unha pregunta de se vas a un bar e hai unha nena sola, unha nena con un home, ela sabe, e contéstache ao unísono o que hai que facer. E que hai que facer se hai un neno que fala ca túa parella? Pegarlle. Todo ese discurso existe. E ese discurso non podemos obvialo. Igual que o discurso antifeminista. Por outros obxectivos que son moi loables. Non.
pero que non están aquí aínda ahora e que hai que seguir traballando con eles, claro que sí, non? Pero obviar eso creo que sería equivocarnos. Sería darlle diría eu, como máis forza a ultradereita. Eu creo que a ultradereita, máis que a esquerda, deuse máis conta do carácter multirevolucionario do feminismo. De aí ese discurso, de aí ese contradiscurso. E entón a esquerda si incorporou e ten uns programas e hai moitos homes de esquerdas que teríamos outro debate para falar sobre eles e o feminismo e non é un momento, pero si é como está aquí, vamos o 8 de marzo, poñémoslo nos programas e iso. Entón, por iso digo que os meus obradores van moito máis alá, é dicir, teñen que ir máis alá. Ser feminista non é ir o 8 de marzo, nin o 5 de novembro, nin uns decálogos, unhas datas, non. Ser feminista é, como home, recoñecer a dor que ti tes, pero sobre todo a dor que ti provocas. E salirte de aí, salirte dese lugar de ser un home. Porque ser un home só te leva a dominación e o dano, e a dominación de outros homes tamén. Entón, despois de todo isto, e cando tú traballas todo isto na escola, repito, en espazos mixtos tamén, mayoritarios, o outro é o anecdótico. Eu só podo falar de experiencias concretas. Claro, eu ahora falo de Pau, que veña aquí Pau, antes Paula, e teme como referente, e os pais agradeceronme todo o traballo que fixemos con ele. Isto non lle fai dano a ninguna persona que queira modificar, non sei se me explico, non é, podo falar deste ano de Alicia, non? Que ora é Diego, e que chamei a mai, e que lle expliquei que tiña un fillo agora maravilloso, e que lle expliquei o importante da ternura, o que di Carlos, reclamar un espazo de ternura para o noso sexo. Claro que é iso que hai que facer nos obradoiros. E a partir de aí, se o que ti queiras, claro que sí, claro que hai que ser bisexual. Claro que tamén, e que o somos. E iso non, pero non son pedras no camiño, non sei se me explico. Sí, perfectamente. Non sei se, Eu quería matizar o do decálogo que usei ao comezo e como xa saí unhas palabras de María Xosé agora nas túas. Cando eu falo de decálogo, ao que eu me refiro por decálogo feminista, eu refírome moito á información que, por exemplo, as miñas estudantes, que persoas moi novas, se encontran nun tuit de hai 15 minutos e que creen que iso é a última actualidade do feminismo, sin ter pasado por ao que a mí me parecen as fontes básicas do feminismo, ou ben leitura de pensamento, ou ben praxe no activismo, militancia, onde te reúnes e te vacías. Desas dúas maneiras se pode chegar. Por exemplo, chega unha alumna miña e es que escoitou falar de poliamor. Entón, tú estás na túa vida normal e fas un comentario que pode parecer un pouco como, bueno, pois, que pos en dúbida ou que relativizas o que ele acaba de decidir. Non, pero es que o acaba de tuitear fulanita de tal. Ahora non é Aristóteles, ahora son as tuiteras. Acaba de tuitealo. E claro, a mí sorprendíame, por exemplo, que nunha época que tiven hai uns anos moitas discusións con un grupo de estudantes maravillosas, eu estaba documentándome moito sobre as bolcheviques por algo que estaba escribindo de creación, as bolcheviques, as mulleres bolcheviques. E Clara Zetkin e Alexandra Kollontai falaban sobre o amor e as relacións amorosas, as relacións sexuais, e se era de burguesas e se non era de burguesas, aceptar que a parella fose monógama. Tiñan uns debates moi interesantes e ás veces donde de repente elas, pensadoras moi elevadas, tiñan un punto moi xuvenil, vamos decir, moi fresco, moi... Bueno, estou falando do íntimo, esa cousa pequeniña das filósofas falando do íntimo, non? E eu decía, que pena que non lean isto en vez de ler as tuiteiras. Entón, para min, decálogo é cando se converte en acabamos de decidilo, porque en Instagram está compartido. Perdón? Eso é o que me asusta poderosamente. A partir de aí, cualquier debate, este estilo de debate, sobre se a masculinidade aínda existe ou non existe, levaríanos a posicionamentos políticos. Por exemplo, eu escoitei a moitos estudantes un pouco maiores que os teus definirse eles, homes, biolóxicamente, na súa apariencia, como mulleres políticas.
para min que eso se produza nunha clase é unha performance moi positiva. Alguén que se define, que ten pene, pero que se define como muller política. E moitas veces, bueno, teño algún chiste íntimo, teño aí alguna persoa próxima que se está rindo porque sabe que na miña casa se di eso de cando alguén me di que pena, mira que non teres unha nena, digo, teño 3 mulleres políticas. É un xogo, estamos no simbólico, non é verdade de todo, mas é verdade nunha porcentaxe moi alta. Entón, claro, estamos movéndonos en territorios próximos, aínda que parezan litigantes, en territorios próximos. Se me permitides, creo que estades abrindo un debate moi importante que sería, efectivamente, o papel normativo das categorías e das etiquetas. Que ocorre? Que estamos falando de idades educativas distintas, pero vosotros dices, non, estamos falando de xente nova, que entre os 14 e os 18 é un océano. E entre os 14 e os 18 hai unha parte dese océano que non chega ás vosas aulas. E que eu creo que está moi ben o entender como traballamos con eles categorías así, pero como moi básicas, binarismo, bueno, que é unha palabra moi difícil, que de verdade é complexo o que nos plantea Pepe para decir como traballamos cos mozos e con unha parte dos mozos. É dicir, creo que iso é o debate. Non porque non seamos conscientes de que hai un reduccionismo, a veces incluso un esencialismo, entonces as categorías son moi normativas, pero é un modo ou unha metodoloxía de empezar a facer fendas na normatividade, porque dende aí, a veces é verdad que colles fíos, non? E son fíos que, bueno, que te van, o bien, con rapaces moi homófobos, bueno, pois un obradoiro, a veces, fundamentalmente, debo decirlo, de homes, bueno, despois me vivan a contar, pois mira, e no íntimo, non lo iba a decir en clase, te voy a decir a ti, esto, es decir, hai a veces que buscar onde podes facer fendas sabendo teóricamente, efectivamente, dos peligros, que todo etiquetase e que igual moitas veces nas aulas, porque tamén creo que son unha minoría os obradoiros. Se tuviéramos a moito máis profesorado xa en esta reflexión das 6 da tarde a 13 de xullo e facendo outro tipo de metodoloxías, igual teníamos máis aliados, non? Pero, bueno, eu tamén queria facer unha pregunta que escoitamos moitas veces e tixites de pasada, que vemos nas aulas, pero vemos nestes espazos. Os homes que traballan dentro do feminismo a veces son criticados por levarse ao protagonismo ou por estar de moda. Tío, comentaste así un pouco o inicio. E me parece que é un tema tamén importante, non? O sea, ti como ves, como sintes nos centros, que sería aplicable tamén cando falamos de racismo, cando falamos de disidencias. Decía Ben Hus, non só eu decía, e cando lín aí quixai, Dios mío, que guai, que unha persoa feminista pois aborda esta cuestión. Si é certo que, bueno, que vos podo contar como experiencia que nos equipos de igualdade moitas veces era o home. É dicir, non quero presumir de nada, agora xa non teño 4, nos institutos somos 4 xa. Entón, si é certo que nos centros educativos, vou diferenciar os centros educativos da vida, os centros educativos hai como unha especie de silencio ou hai un cansanzo. Decir, bueno, que pesados. Como sempre nos estamos visibilizando, do tema, que é o tema da igualdade. Con respecto a que eu sexa ou non sexa, non noto algo así, especialmente unha crítica especial hacia min como home, non. Si na vida real, incluso entre amigos de filosofía, incluso algún podes coñecer ti, e entón, pois, desaprobación, a mellor non tan boa, digo de broma, pero que sí que hai unhas resistencias moi grandes. E cando falo do tema, cando intento falar do tema, teño perdido amigos. Porque, claro, cando a mí me reaccionan, eu acordo unha vez que en Muros, cando fun co libro de La caída del hombre, de Grayson Perry, ese libro, que tamén é un libro revelador para mí, un libro reciente, é como un home me chegou a cuestionar, un home de lingua, o tema da linguaxe, que non era importante. E logo o segundo, dixo, pero todo isto xa está conseguido, o que decías ti, xa está conseguido, entón non hai nada que facer. Entón, eu dixenlle, mira, e fun duro,
Dixenlle, bueno, creo que o que fala este libro e do que eu falo algo un pouco vai máis alá, non se trata de ir ao parque ca filla, como me diste, que está moi ben, seguindo, pero algo máis alá. Se eu te fixera unha primeira pregunta, nas tuas primeiras relacións sexuais fixeches ou usaches insistencia abusiva? Eso é un tema personal. Dixen, bueno, entonces non temos nada máis de que falar. Se non me queres falar deso, entonces non temos que chegar a ningún lugar. Entonces, nese sentido, si é certo que hai unha reacción de burlarse, bueno, cando vos digo isto non é para dar pena, de burlarse de min, así me cabromas, e con eso, sí, pues sí é certo que hai esa reacción, e que, bueno, que en certa medida, pois que, bueno, que fago isto un pouco porque está de moda. Sí, me ten chegado do meu entorno. E logo, sobre todo, o que se chega é resistencias. Os tíos temos moita resistencia a cambiar. E o que hai que falar aos nenos, sempre digo isto, sobre todo, do sexo. Isto xa é outro tema que teríamos que falar. A mensaxe que reciben na pornografía as nenas e a que reciben os nenos é distinta. A min dime que teño que ter sexo por placer e as nenas sexo por complacer. E iso estano vendo todos os días. E temos que atendelo de forma distinta parcialmente, porque é distinto como hai que atendelo. E entón, esa reacción existe, pasa que hai que saber levala tamén, creo eu. É dicir, hai que asumila. Hai que asumila. Primeiro Uki, despois. Bueno, a ver si podo facer un fío de todas as cosas que falachedes e que me parecen superinteresantes. Casi vou empezar por unha pequena reflexión e despois unha pregunta, por ordenar. A pequena reflexión vai en canto que falades de precisamente este tema de como hai unha resistencia. Sobre todo eu penso que nas redes sociais no tema de adolescencia, que a teño percibido sobre todo por accións ou campañas que teñen que ver con o que van dirixidas a adolescentes, percibo tamén aí, pois, por estudios e informes, que hai que este rechazo, que además é un movimento bastante recente, quero dicir que é un pouco de respostas a, por un lado, obviamente, a que cada vez hai unha información ou unha contrainformación hacia o feminismo moi claro e moi orquestado para que teñan esa información e, ademais, son superhábiles, con moitas estrategias de comunicación moi potentes que son moi difíciles de contrarrestar. Entón, a pequena reflexión é que, ademais, teño percibido, por exemplo, en canto a campañas ou accións ou publicidade que ten que ver coas agresións ou co 8 de marzo, sobre todo institucionais, porque teñen un público diferente, por iso que o movimento feminista ten unhas corrientes e unha comunicación máis hacia, a mellor, o noso público. Cando saímos dai é máis problemático para min. E en esos estudios, por exemplo, percibo que así como se pasou de facer fincapé na representación vítima das mulleres, en donde se criticou moito, porque evidentemente non podemos facer esa imaxe e estar intentando concienciar utilizando o reflexo de muller vítima, porque senón non avanzamos, se contrarresta con unha nova tendencia que é poñer o foco nos homes. Cousa que eu, en principio, eu penso que moitas máis, vimos como positivo, en canto é unha lectura que de repente, cambiamos o obxectivo, vamos a tratar de poñer o foco nos homes. Que pasa? Que isto, o que está tamén dando resultado, é que estamos creando o perigo, máis que nada, que vexo é de crear uns monstruos que precisamente tamén alimentan este papel de medo ou de rexeitamento en canto a que esas accións, en vez de percibirse ou educar e que podan filtrar e cambiar uns hábitos, o que están facendo é crear unha contracorriente. Así que, a miña un pouco a percepción é esta, é que, decir, creo que temos que ter cuidado tamén con estas perspectivas que en principio parecían positivas ou que poden ser
vistas como positivas, hai que ter cuidado. Quero dicir que non quero con isto decir que non haxa que alienarse nin facer fincapé en que o problema é dos homes, sino que, ollo, porque con eso podemos crear o contrario do que queremos concienciar. E, por outro lado, bueno, que isto podría ampliar máis, pero tamén se vos dá pé a comentar algo sobre isto, pois me parece interesante. E a outra idea que tamén surdiu por aquí e que, bueno, que vamos, me parece que estou de acordo e que tamén quería ver se podedes aportar algo máis é o tema precisamente dos movimentos. O sea, eu creo que, como dicía Teresa, despois do 2018, que foi cando hai unha gran irrupción do feminismo, que levamos anos e tiñamos unha conciencia de estar casi sempre no mesmo sitio, casi sempre as mesmas, de repente no 2018 nos ve un subidón de ver unha cantidade de xente que se empeza a incorporar a este movimento e pode ser casualidade, e aí un pouco a pregunta que vos lanzo, que precisamente a partir dese momento, cando o movimento abre as portas ao social e a outras personas que non é o que sería o feminismo que tiñamos acostumbrado, é cando precisamente empeza a ser interesante de ser moldeable e de intentar que haxa como unha bandeira e unha corriente como máis, pois isto, un pouco contra as diferencias, os movimentos, os feminismos, que eu creo que era o que se refería a María Xosé, bueno, que comparto por lo menos en que o movimento é forte porque sempre foi diverso. E eu creo que pechar esa diversidade e intentarla moldear é precisamente o peligro que podemos ver de cara ao futuro, non? Bueno, yo estoy de acuerdo. Has hecho una pregunta al final, pero es una reflexión que le has puesto un signo de interrogación y que yo le quitaría el signo de interrogación y te diría que estoy de acuerdo contigo. O sea, esta parte que yo leí antes del manifiesto del 8M de Estados Unidos o parte del manifiesto del 8M de 2018 del Estado español, estás pidiendo el cierre de los centros de internamiento para extranjeros, está cuestionando la política de frontera, está hablando de explotación laboral. Y estos manifiestos sacan a cientos de miles de personas a la calle, ¿no? Eso necesariamente va a tener una respuesta, una contra y un intento de movilización, tú lo decías. Es que el poder sabe la potencialidad política de un feminismo enunciado de esa manera. En mi opinión, gran parte de la reacción de una parte del feminismo, o si es que se puede llamar feminismo esa parte reaccionaria, es una estrategia del poder para desmontar esa potencialidad política que se está teniendo en el discurso. Y entonces son estos discursos, bueno, es que tú en tu pregunta lo has enunciado, poco más tengo yo que añadir, de volver a encaminar al feminismo a ese decálogo que hablaba también Teresa, a esta cosa ordenada de unas cuantas que además sabemos cómo hay que hacer las cosas, esta élite muy institucionalizada que quiere definir el sujeto del feminismo, que además esa definición coincide mucho con el propio sujeto que lo está anunciando, que eso ya cuanto menos tendría que cuestionarse, quiere hacer ese cerramiento para que no exista este desborde, ¿no? Y bueno, y te dicen eso de ahora mismo no es momento de hablar de todas estas cosas, esto viene a desvirtuarnos, aquí no es un momento de hablar de política de fronteras del feminismo, las mujeres lo estamos pasando muy mal y hay que hablar de las cosas que nos afectan a las mujeres, como si el problema de las fronteras no estuviera afectando a una inmensidad de mujeres, ¿no? Pero realmente te lo enuncian, te lo dicen así, no es momento, no es estratégico, un poco también como la izquierda clásica diciendo que el feminismo viene a fraccionar el movimiento obrero, ¿no? El movimiento obrero clásico le dice al feminismo que se reconduzca, que no fraccione. El feminismo blanco le dice al antirracismo que no es el momento y que
que vuelva al redil, ¿no? Y al final es toda esta cadena de opresión que lo que está intentando es concentración de poder, ¿no? No sé si te he contestado, lo que he hecho más es compartir tu opinión, pero obviamente un manifiesto como este, que no es de una izquierda, unas feministas de izquierda en su pueblo y en su barrio que sacamos a 500 personas a la calle, sino que un manifiesto como ese que consigue movilizar multitudinariamente no solo el manifiesto, sino todo el discurso que después, eso va a tener una contra. Eso de alguna manera hay que frenar. Y lo que estamos asistiendo, tanto el discurso de la ultraderecha como ese feminismo reaccionario muy cercano a la ultraderecha, y no es una opinión, creo que hay hechos que lo comprueban, es la reacción a esto, a mi parecer, a esa potencia emancipadora o de impugnación que se está haciendo. Sí, eu tamén quero engadir algo. O feminismo, ao principio, claro, se callar ao principio o feminismo era branco e o feminismo era heterosexual e o feminismo era todas esas cousas, non? E despois foise corrixindo e foi incorporando voces cada vez máis disidentes. E para min o problema está na frase "nós somos as verdadeiras feministas". Esa frase é a de nós que xa somos maiores que a vos, que xa estábamos cando vos non naceron, nós que xa isto, xa loitamos polo aborto, tal. No, nós, que somos ademais, pues, que se xa, con unha intersección racial ou con unha intersección de clase ou con unha intersección. Este é o problema, como negociamos unha frase como nós somos as verdadeiras feministas. Por iso me refería á densidade do discurso. Claro, para min, por exemplo, na miña mochila ideolóxica, eu non entendería un feminismo que fose un feminismo como a clase das mulleres. Nós, por nosa condición vulvar, somos un nós e non nos interesan outras cuestións. Eu non o entendería. Entón, para min me resulta moi fácil, casi ideolóxicamente, facer alianza con movementos de clase ou con movementos racializados ou con movementos, digamos, que teñan que ver con outras subversións. Pero claro, tamén están os problemas de identidade detrás aí. E aí lembro, volvo a acudir ao do feminismo académico, por exemplo. Igual que eu mencionei antes que temos prestixiosas feministas académicas e as tivemos sempre nesta casa, o certo é que chegou un momento, se aquí se pode falar coa sinceridade que apelamos desde o comezo, chegou un momento que as políticas europeas pois parecían empuxar tan timidamente como quiserdes ou con tantas limitacións como quiserdes certas investigacións en materia de xénero. E co que nos encontramos moitas veces foi que señoras investigadoras sin ninguna perspectiva de xénero, nin política, nin vital, nin nada que se lle parecese, querían ser catedráticas, ser importantes na universidade, ser tal, e xa chegaban a proxectos de investigación, a fontes de financiamento, e entonces tamén temos lobbies. Eso todo tamén se deu. E esta é a loita pola hexemonía que se dá sempre en todo o movimento revolucionario. A loita pola hexemonía vai implicar que pois, o feminismo pisou moqueta, e cando o feminismo pisa moqueta, entón comeza a facer cousas. Así que estejamos insatisfeitas é case obrigatorio. Porque se non, é que non teríamos a diverxencia interna necesaria. Eu non quero que un discurso, por exemplo, a miña tendencia é a facer discurso bronco. Eu síntome máis cómoda nas marxes, no bronco, pero non quero que eso se vexa como temos que estar todas divididas, e por iso eu falaba en contra dos corpúsculos furiosos. Creo que deberíamos chegar a acordos, e para iso, para mí, funcionaba a comparación coa ecoloxía, porque eu sí vexo que sí hai un pensamento, pois non sei, ecosocialista e un pensamento ecofeminista claramente diferentes, ou, bueno, outras escolas e correntes. Mas poñen o foco en diferentes puntos, mas aquí hai unha crítica ao antropocentrismo básica, fundamental. E non sei se sempre hoxe no feminismo estamos vendo eso, porque cando aludimos ás diferencias nas manifestacións, bueno, pois tamén hai, a vos non vos pasa o de encontrar a esa señora de dereitas que de repente te di que ela tamén é feminista, porque claro, ela tamén quere participar e ten todo o seu dereito de querer participar, pero hai unha especie entre revanchismo coa miña educación, pero non sair de postulados tremendamente sexistas ao mesmo tempo, e dis, bueno, isto non é o que era, non é feminismo. Entón, sí, para mí a pregunta está
en como podemos delimitar un nós feministas que exclúa somos as verdadeiramente. Nós somos, entre paréntesis, as verdadeiramente feministas, as verdadeiramente tachado. Claro. A ver se conseguimos ser as inverdadeiramente feministas. Hay una compañera aquí. Sí, tenemos aquí a Fernanda. Y iremos pechando, creo. La gente no se cansa, ¿eh? 2 horas y pico. Bueno, buenas tardes. Yo quería compartir una experiencia y después hacer una reflexión. Una experiencia con Pepe Cabido, perdona. Sí que cuando se da educación afectivo-sexual o de igualdad, yo que estuve unos años dando educación afectivo-sexual como una de las partes de las enseñanzas que daba, en algunos temas sí que vimos la necesidad de separar chicos y chicas, por aquí de que la educación es sexista de una manera brutal todavía, eso no, por lo menos en el ámbito en el que yo trabajaba, y entonces que en muy contadas situaciones, para muy contados temas, separar, para comentar, de alguna manera para hacer como un ejercicio socrático, para que reflexionen entre los iguales y pueden decir las barbaridades o las cursiladas, que se llaman barbaridades en caso de chicos, cursiladas en caso de chicas, así por ponerlo muy bruto, y después hacer una apuesta en común y reflexionar por qué la mayoría de los, a lo mejor, o también pasar encuestas, por qué la mayoría de los chicos ante esta pregunta contestaron esto, la mayoría de las chicas. Entonces, pero eso es una cosa muy controlada y con temas muy controlados. Pero claro, esto es también un aislamiento dentro de lo que es, yo estoy hablando de la enseñanza secundaria, porque no lleva más de los 175 horas que hay que dar, o días de enseñanza, pues 4 o 5 a lo que yo experimenté, o 10 como mucho. Pero en los otros 170 días, la enseñanza es fundamentalmente androcéntrica, es decir, toda la cuestión de los afectos o lo que sea, ni se ve en literatura, historia es la historia de los varones que estaban en la guerra y haciendo pactos, que son varones, la filosofía es como es, que yo era la asignatura que daba. Entonces, claro, queda todo eso en un exotismo de 4 imbéciles del instituto, con perdón, un señor que también contratas así y le convences para que vaya a hablar a los chicos, y queda en una cosa muy, hombre, yo no digo, o sea, muy necesaria, pero muy insuficiente, porque después, claro, nadie examina de eso. Eso siempre es, por lo menos en el campo de mi experiencia, en horas de tutoría, estudios asistidos, es decir, de esas cosas que no son ni para examen ni para nada. Quiero decir que no está unido a una cuestión de igualdad, que para mí sería la seria, que es la coeducación en todos los ámbitos, en todas las materias que se den, sobre todo en las materias de índole humanístico. Entonces queda ahí un poco que a la medida que le dé un rayo de sol ya secó, no queda enraizado en todos unos conocimientos y en toda una visión de la historia y visión de la vida en general. Solamente quería decir eso. Non sei se hai alguna pregunta máis, porque temos que pechar. Os queredes contestar a isto? Rápidamente, porque sí, rápidamente, con respecto a... Te chamabas, perdón, Cookie. Dúas... Uki, vale, Uki, disculpa. Sí é certo que se está cambiando o victimismo, que hai un victimismo masculino, ¿no? E iso hai que atacalo. Iso hai que atacalo de raíz. Hai un victimismo que te leva a ser antifeminista. E entón hai victimismo das máis, cando eu castiguei algúns nenos porque fixeron cousas masculinas, de colgar vídeos en YouTube, de nenas e cousas así, e por ser colaboradores necesarios, non? Pois, bueno, pois as máis dicíame moito teñen que sufrir os seus homes. Esa actitude existe. E nos temos que dar o paso para cortala. É un dos obxectivos tamén do Obradoiro, non? Eliminar esa actitude vitimista, que sobre todo porque leva ao contradiscurso. Con respecto a eso, totalmente de acordo. En que sentido? É dicir, se tú vas a facer un obradoiro solo a un centro e tal, é unha gota, digo yo sempre, é unha gota nun océano. No? O que hai que facer é, obviamente, facelo estrutural. O traballo en coeducación,
ten que ser estrutural, ten que estar en toda a estrutura do centro, ten que haber un equipo. Non, bueno, obviamente, a partir de aí, pero lo exactamente, claro, é dicir, ou cosas que como a coordinadora de igualdade conta igual que o coordinador de emprendemento, que non conta. Por exemplo, o curso de traslados, é un exemplo, non? Claro que ten que estar nas leis, pero eu agora si falo desde a óptica, además de pedagogo, non? Se me poño nesa óptica, si é certo que ten que ser transversal, ten que haber na lei, por exemplo, ten que ser obligatorio ter un equipo de igualdade, un grupo de persoas traballadas aí, porque hai centros, cando cheguei a este centro onde estou non existía. Entón, eu dicía, Dios mío, de repente vi un centro onde aquilo era unha maravilla e chego aquí e non existe, non? Entón, si é certo que hai que ir un pouquinho máis. Pero tamén vexo que naqueles centros onde hai un bo equipo de igualdade e onde permean os departamentos, exemplo, o noso de Muros, a convivencia nos centros e o respeto ás diversidades e identidades é, pero vamos, mayoritario, non? Entón, nese sentido, claro que estou de acordo que non pode ser unha illa, ten que partir da lei e logo desa vontade dos profesores de cambiar e de facelo. Acabamos falando de educación, casi esta tarde un pouco monográficamente, non? O cal, bueno, creo que nos sitúa ou ilumina unha parte, bueno, de ese espazo que queda por recorrer, non? Como además falamos de outras cosas biográficas, se me toca facer un pouco este acto de peche de xornada porque tengo que disculpar a presidenta que non se pode achegar, ainda que estuve na xornada de mañá, pero se pola tarde estaba absolutamente imposible. E unha das primeiras charlas feministas que asistín era de coeducación. E en moitas ocasións teño a sensación de que, bueno, sí que, non vou dicir que sea circular, pero idas e voltas, non? Unha especie de, bueno, volvemos a escoitar cousas nas aulas que non escoitáramos facía moito tempo, ou se pola mañá, pois, falábamos un pouco desa pancarta, esa lona xigante sobre a imaxe, sobre o medo, como elemento configurador do patriarcado, establecendo que hai algúns homes que son monstros por parte da ultradereita e como iso conecta con unha parte dese fantasma da violencia sexual. Aquí hai moitos temas e, efectivamente, as aulas son un espacio importantísimo de socialización, pero non deixan de ser un reflexo da sociedade. É dicir, os rapaces traen as súas casas á aula e nós tamén levamos as nosas casas, a nosa formación, acabas de dicirlo, unha formación claramente androcéntrica, con unos temarios e unos espacios que tamén o son. Creo que algo positivo e que durante todo o día estivo en todas as ponencias, sobre todos os debates, foi a capacidade de movernos na rúa e de transformar os marcos epistémicos. Transformar esos marcos epistémicos con toda a resistencia dos canos epistémicos a ser transformados, que es que no queren transformarse e, además, cando se transforman, pois inmediatamente te infantilizan, te minorizan, non consigues a cátedra na universidade, no instituto, estas tonterías das que falan, pois, non sei, a filosofía neste momento, é dicir, con esa resistencia. E, ainda nesas resistencias, esos marcos epistémicos están en proceso de transformación. Daí a idea do título, Feminismos en Movemento. E a idea de que este foro estivera dentro dos foros que organizan os 40 anos do Consello da Cultura Galega. E a importancia tamén que nesta celebración de 40 anos non solamente dar testimonio de que existiron mulleres, isto era unha cosa que era imaginable, que existiron mulleres en todos os ámbitos, tamén era imaginable a cuestión de historiadoras e das arquiveiras que non o mostren, e da transformación que esas mulleres e que esa relación do feminismo e ese cuestionamento dende o binarismo, todos os cuestionamentos que en este momento se están facendo son capaces de chegar a un ámbito ou a unha institución como esta. Falaba Teresa moi iluminadamente que hai esa crítica ao feminismo que se institucionaliza ou, vamos a decir, desconfianza, queda así como... Pero tamén esa importancia, non?, de exixir as institucións que a veces, non sei, teñan eses espacios para ponerse un pouco máis hippies, non se me ocurre a palabra, por lo menos para ponerse en cuestión como propias institucións. De aí que,
para nós, dende o CEDIF, era importante, e aquí traslado o traballo das compañeiras, que puderamos disfrutar deste foro. Iso queda grabado, é un material para pensar, é un material para poder, o título dos foros é pensar o mundo desde Galiza, e hoxe queríamos pensar outro mundo, non o mundo, outro mundo, outros mundos desde Galiza e facelo dende os feminismos. Moitísimas grazas pola asistencia, por todo o que queda aquí recollido e vémonos en 40 anos na próxima celebración.